E a mellor, non a mellor actuación en canto a vos, senón a mellor lembranza que tedes, o día que sempre que vos podes dicir, joder, como estivo ese día que se vos ven a mente, hai algún día especial por riba de todos? O tsunami, tío. O tsunami é que foi unha puta locura, tío. É que era unha sensación distinta. Cadrou moi ben. Tivemos sorte cos horarios, ao final tivemos sorte cos horarios porque houve uns cambios, e a xente así como entraba, ou a xente que marchaba de ver a desacato, foi como, isto non suena mal, entón viñanse para ali, de repente subiron dous de desacato, bueno, os cantantes de desacato a cantar con nós un tema dos Berrones, que é un tema de rock en asturiano, que nós non quedáramos con eles sen facer colaboración nin nada, así que Pepo sabía que íbamos tocar o tema porque o comentamos antes que nos vimos no backstage, porque coñecémolos xa, xa teñen vido o Castelo Rock e demais, temos pois colegas en común, e así que faláramos, pero de repente vemos a dous tíos de 1,90 m que se meteron para dentro no medio da canción, e foi como, quen coñe esta xente sin camiseta ni nada, quen cojones son estes tíos? E nada, entón a xente viuse super arriba e así, o que che digo, a xente que viña de ver a desacato tivo curiosidade, e a xente que entraba para ver o mellor aos seguintes, pois acercouse un pouco ao escenario 2, porque tiñamos medo de que o escenario 2 que estivera un poquinho máis valeiro. E aparte de eso, joder, que foi xa medio mágico a proba de sonido, aí sempre nesos festivales a proba de sonido é moi pequeniña, sabes? E de repente o técnico de monitores e o técnico da PA espectaculares en 5 minutos, patada para diante, todo no seu sitio. Despois o grupo, creo que todos tiñamos bo día, ese día todos estábamos entregados, eu recordo o momento no que todo desacato, eso xa o contou Mauro, pero e dicir, wow, pero que isto é unha como todo, entonces un destes dijes vas a dar máis e foi a revente, foi para min o mellor concerto de Leiva. Sí, para min tamén, seguro que de execución e tal que pode haber algún que fora mellor, pero que ao final en conxunto sin duda, máis sobre todo eso, non? Sair dali ca sensación de, joder, o grupo vai, tío, a maquinaria funciona e a xente aquí está o vendo, está o apreciando. Ver que non che pode presión, que estás tocando diante de 2.000 ou 3.000 ou 4.000 persoas as que sexan, e que estás dando o callo, tío, é unha boa sensación, a sensación de quedar satisfeito completamente, é iso, sobre todo de quedar tamén moi orgulloso do resto dos compañeiros que cando empezamos non imaginábamos que íamos ter un día así, non? Así como tamén disfrutamos cando estamos tocando nunha sala diante de 20 ou 30 persoas, había que disfrutar o tsunami tamén, tío. É que eso é como, bueno, o primeiro de todo, eu quedei volado co feito de que estades cantando e de repente aparecen e vos non tiñedes nin idea, o sea, eso... Sí, a xente non nos cría, todos os días pensou que estaba amañado, non estaba nada amañado, sí que Pepo sabía que íbamos tocar ese tema, mas falamos incluso das cancións do Xabarín, porque víase a galega en Asturias, en algunhas partes de Asturias, entón vían o Xabarín Club e flipaban, non, cas cancións, el acordábase da canción de isto, unha lavadora, cantounola e todo, sabes, tío, que estaban flipados con que houbera un mecanismo como Xabarín Club que espallara a música en galego. Claro, flipou con que nós coñecéramos a Los Berrones, bueno, sobre todo Germán foi o noso cantante quen propuxo a idea, xa desde o primeiro momento todos sabíamos que era boa idea porque ali, ao ser un festival de punk e tal, que iba a haber moita xente que iba a coñecer a letra, e así foi un éxito, e máis aínda cando subiron esos dous omasos en riba do escenario. Teño que buscar a ver se subes algún vídeo por aí, porque tivo que ser un momento... Sí, aí en YouTube, telo en YouTube. En YouTube tes un vídeo subimos lo que conta de Leiva, de 30 e pico segundos, que é o momento no que subiron eles, máis ou menos. Hostia, pois teño que botarlle un ollo, verdad, porque tivo que ser mágico. E digo que ser o tsunami en xeral, aparte teño entendido, que creo que dixerades na entrevista con Alberto, que o tsunami o tiña despechado de antes, se non me estou confundindo. Correcto, veuse pues... Correcto. No, joder, portáronse moi ben. Estábamos no cartel, pues eso, non sei de que ano era, antes da pandemia, creo. 2020, era para o 2020 e mantiveronnos os 2 anos seguintes. Sí. E tamén conectamos guai ca organización, xa coñecíamos, por exemplo, a Sete xa coñecíamos, tamén ouvíramos en Muros cando viñera con Ángel, que tamén traballa na produtora e tal. Joder, a verdade é que hai bo rollete, eu creo que
creo que hasta medio se emocionaron cando nos viron no Tsunami e viron como fluevo o tema. Creo que lles molou, tío. Claro. Notei Creo que dicías antes, non, Denis? Que ao final hai festivais que tamén apostan por certas bandas, porque o mellor o Tsunami, en realidade, debe igual levarnos a nós que levar a 150 bandas que estarían máis ou menos no rollo ou máis ou menos no estilo. Porque, ao fin e ao cabo, vas levar unha banda que non coñece casi ninguén. Pero o feito de que aposten por certas bandas tamén hai que telo moi en conta. É unha inversión pola súa parte importante e nós temos que valorar. Ao fin e ao cabo, eu estou moi agradecidos porque xa confiaron en nós, a mesma promotora que leva o Caudal Fest, digamos, xa confiaron en nós cando fora do Caudal e volveron a confiar en nós aquí. Eso significa pois que quedaron contentos co resultado no primeiro momento e se nos volven a chamar en algún momento para outro festival ou para os mesmos festivales no futuro, significa que nós fixemos ben o noso traballo. Eso para mí é super satisfactorio, mas joder, que son boa xente e teñen inquietudes musicais importantes, non é só típico tiburón que viene a hacer dinero, ¿sabes? Creo que hay algo de... Creo que en esa empresa hay controla de música.